Amigos desenvolve un novo programa integrado de emprego no que se forman 100 persoas. 61 delas xa accederon a un emprego segundo apuntou a entidade. O Centro de Atención Integral de Amigos, situado en Comoxo, en Boiro, acolleu o acto de recoñecemento ás persoas que participan no Programa Integrado de Emprego 2025-2026, impulsado pola entidade. Un centenar de persoas estánse a formar nesta iniciativa que lles permite adquirir novas competencias profesionais e achegarse ao mercado laboral. Para nós son moi importantes porque o noso obxectivo é intentar formar as persoas con máis necesidades de apoio, acompañalas no seu proceso de transición ao emprego e, ao mesmo tempo, xerar alianzas con empresas para que esta inserción sea posible. De feito, falábamos agora que ha cambiado, a realidade social ha cambiado e que cada vez as persoas necesitan máis apoio, sobre todo en habilidades máis básicas. Quizáis este é a clave e a parte da clave do éxito dos programas que temos, que é o acompañamento moi personalizado e, sobre todo, o acercamento ás empresas para intentar casar a esas persoas con esas necesidades de cubrir postos. España destacou o compromiso demostrado polas persoas participantes ao longo destes meses e polas empresas vencelladas ao Programa Integrado de Emprego. Un catálogo de cursos que xa temos estandarizados, temos no programa, pero se adaptan moito aos perfiles e ás demandas que haga. Cada vez a formación hai que facer máis adaptada a ti que che gusta, porque senón, esta é a clave para non fracasar, senón o fracaso é moi grande. Ti non podes poñer a unha persoa que non lle gusta traballar en un ambiente de fábrica, imagínate aquí nas nosas conserveiras, ou unha persoa que non lle gusta traballar en espacios abertos ou nunha oficina, pois poñela aí. Se adapta moitísimo e a ventaxa que ten o Programa Integrado de Emprego é que nos permite, aparte de ter un itinerario, pois ir modificando e adaptando. Hubo distintas formacións ao largo do curso. Este ano, nas que se fixeron, se non recordo mal, foron unhas 20 formacións diferentes, pero moi adaptadas tanto ás necesidades de empresa como ás persoas. E apuntou que reforzan as capacidades dos participantes para afrontar con maiores garantías os retos do mercado laboral. A directora xeral de Formación e Cualificación para o Emprego, Celtia Lado, estivo na entrega dos diplomas e puxo en valor o traballo impulsado por Amicos neste ámbito. Colaborador esencial nos nosos programas de emprego, nas nosas políticas activas de emprego, tanto no eido da formación, como no caso dos cursos para desempregados, como no eido da orientación laboral, ou como neste caso, vindo neste acto de entrega de diplomas do Programa Integrado de Emprego, que, como ben dicía o director xeral, pois trátase de un programa o que o importante non só é a formación, sino que tamén inclúe un asesoramento, un acompañamento, unha información, sobre todo, a colectivos que teñen dificultades na inserción laboral, son colectivos prioritarios que necesitan de entidades como Amicos para activar para o emprego e para diseñar itinerarios específicos que provoquen ese aumento de empregabilidade. Sinalou que é un programa redondo pola busca de perfis para os candidatos e de empresas, adaptando a formación ás necesidades do tecido produtivo. Hai sectores que, como está hoxe o mercado laboral, que necesitan mao de obra. É esencial pois que haxa políticas de colaboración entre o tecido público e o privado, eses programas de colaboración público-privada, e diseñar formación flexible e á carta. Témolo aquí esta mostra coas empresas que están aquí presentes, a cales quero tamén darlles as grazas pola súa presencia, un pouco poñer en valor tamén a necesaria colaboración de todos os axentes que temos no eido do mercado de traballo para acertar coas políticas activas de emprego. Empresas como Congalsa, Gadisa, Vegal Saroski, Gealsa ou Grupo JJ Chicolino, entre outras, participaron neste programa integrado de emprego. Segundo os datos de Amicos, 61 participantes xa accederon a un emprego.